Dalle. Hola, bueno, hai que lembrar que, bueno, agora Escolar vai firmar exemplares do seu libro, por aí atrás que vai, non están por alá, quen queira pode ir aí a recibir o libro asinado e mercalo. E agora vamos co segundo convidado, abrimos o salón a Xosé Monteagudo, escritor, narrador, que vamos falar sobre a súa cuarta novela, se non me equivoco, o curioso mundo das persoas normais, que este libriño de aquí, e que trata basicamente de unha persoa conta un pouco a vida dunha persoa que pasa toda a súa vida, ou prácticamente toda a súa vida, ingresada nun hospital por unha enfermidade, e entón aí hai dous contrastes ao longo da novela que son o mundo curioso das persoas normais, que é o mundo absurdo no que vivimos seguramente, e que entra en contacto co mundo que coñece Tomás, que é o protagonista, que é un mundo no que se ve con unha ingenuidade, con unha visión, unha lógica moito máis lógica en moitos casos da que temos nós. E ese é un pouquiño do que vamos a partir de agora a falar con Xosé Monteagudo, que lles pido que lle den un gran aplauso tamén. Saudamos así. Bueno, vou sacar tamén aquí a chuleta, aínda que non creo que faga falla, pero para gañar tranquilidade sempre está ben. Bueno, quería preguntar por un xogo de palabras co propio título, pero de verdade hai persoas normais neste mundo? Porque me parece moi curioso, non sei cantos coñece vostede, eu moitos non, e cada vez menos. Bueno, non sei se me escoita ben, sí. Achega un poquinho máis aí, Sí. Así? Escoita, sei. Escoitase ben agora. Agora sí. Bueno, en realidade o que trata o mundo das persoas normais é a sociedade, o que se consideraba a sociedade normal de todo ese tempo ao longo do que vai vivindo o protagonista, non? Entón, do que trata, pois, é das convencións que rixen a vida da maior parte da sociedade. Da maior parte da sociedade. O libro acaba cunha nota de autor no que se explica que a novela groma un pouco dunha noticia, dunha información que saiu aos medios de hai uns anos de un paciente que tras 70 anos no Hospital Provincial de Pontevedra, se non lembro mal, pois a se coñecer que leva toda a súa vida vivindo no hospital. É moi habitual que os escritores, pois lendo a prensa, saian ideas, pero eu imagino que vostede, cando lee un periódico, pode atoparse con mil e unha historias que podrían ser contadas. Eu quería preguntarlle por que escolleu esta historia para crear esa historia verdadeira para crear unha novela. A ver, a historia, explico ao final na última nota, pareceume naquel momento, eu creo que como a todo o mundo, pois moi sorprendente, non? Porque unha persoa que é abandonada ás portas dun hospital con 3 anos, nos anos 30, e pasa hasta o ano 2010 que falece toda a vida no cuarto dun hospital, sobre todo ese longo período histórico con todos os cambios que houbo tan profundos na sociedade, en todo o mundo arredor, pareceume que tiña unha visión moi particular, ou tiña que ter unha visión moi particular de como evolucionaba o mundo, porque ve o mundo a través, o sea, desde dentro das 4 paredes de un cuarto, non sae dai. A verdade é que cando lín a noticia, pois, como a todo mundo, me sorprendeu que eso fose un caso real. O que pasa é que, bueno, da sorpresa a conseguir o pulo para emprender unha novela, pois hai un camiño. O camiño, en este caso, pois foi encontrar en un determinado momento o punto de vista. O punto de vista, creo que para un escritor é fundamental. No momento que encontrei o punto de vista que de filtrar a realidade a través da visión desta persoa, porque era unha persoa ademais con unhas limitacións non só físicas, senón unha certa limitación intelectual, pois ese punto de vista permitíame descodificar completamente todas os costumes, as convencións, os valores todos da sociedade. Pois me parecía un exercicio moi interesante, darlle a volta a todo o que foi a todo o que se considera normal na sociedade, non? Falaba antes vostede de o longo período de tempo, non, que se vai desenvolvendo a vida desta persoa, e hai unha serie de capítulos no que entra o contacto ao mundo do hospital, que coñecía con ese mundo da sociedade, o curioso mundo das persoas normais. É dicir, hai serie
quizáis o cambio dos máis evidentes é da profesionalización da sanidade, no sentido de antes eran monsas, as monsas despois chegan a ser as enfermeiras cos pasos dos anos, hai capítulos no que vemos o conflicto da guerra, da represión, etc. Por que, ou como se plantea vostede como autor, por que escoller esos momentos, eses capítulos determinantes, por que se seleccionan esos momentos para ir explicando a evolución do que pasa, de como evoluciona a sociedade? Chamaba máis atención, son definitorios da nosa propia historia, en moitos casos deles. Claro, a ver, esta é unha novela que eu non creo nada na inspiración nin estas cousas, creo que o traballo do escritor é algo moito máis reflexivo, pero esta foi saindo así pois dun xeito moi seguido, moi continuado á hora de escribilo. Entón, creo que o traballo dun escritor é un pouco como o traballo dun actor, teño dito algunha outra vez, de meterse na pel dun personaxe. No meu caso era meterse na pel deste personaxe e ver que cousas, acontecementos, que feitos significativos da evolución histórica deste tempo a él lle podían afectar máis, non? Ou a él lle podían impactar máis. Entón, pois, aí foi xurdindo eses capítulos que non son, digamos, os feitos históricos da realidade, pero si son os feitos que van marcando os fitos que van marcando unha evolución social ao longo de todos estes anos. Pero bueno, ás veces a forma de escollelo é un pouco intuitiva, tampouco é unha cousa que diga vou a poñer isto porque sí, é dicir, é un pouco intuitivo, claro. Comentaba antes o exercicio, bueno, me imagino que hai un exercicio moi profundo de poñerse na mente desa persoa, é dicir, como se chega a imaginarse como Tomás, porque creo que todos nos podemos identificar moito con Tomás no sentido de que cada vez que abrimos os periódicos e vemos as cousas aí ao noso redor, quedamos coa mesma cara de Tomás de dicir, pero isto é normal realmente. Creo que polo menos identifiqueime con Tomás nese sentido, de que el veía moitas cousas que parecen normais, pero que a súa lógica non é así, non é tan lógica realmente, e creo que nos podemos identificarnos. Entón, como autor, é dicir, como se fai ese exercicio de vou poñerme na súa pel? Bueno, xa digo, un pouco unha cuestión de punto de vista. No momento en que un asume o punto de vista dunha persoa que non coñece absolutamente nada as convencións sociais, as convencións que moven o mundo detrás desas paredes, ao outro lado da ventá, todo esas convencións que lle chegan ali, de alguna maneira tenlle que producir unha sorpresa, un choque, un impacto a él que as vai desmontando pouco a pouco a base de pensando, é dicir, filtrando a narración a través do pensamento dese personaxe, aínda que non é unha narración en primeira persoa, vai desmontando todas esas convencións, non? É dicir, por que, por exemplo, podemos algúns dos episodios velo moi claro, non? O tema do fútbol, non? Porque o fútbol é ese espectáculo que atrae a tanta xente e que move tantas paixóns, non? É el que non ten esas, digamos, eses códigos da sociedade, ese apaixonamento da sociedade, pois veo dunha forma completamente diferente, non? Que incluso pois pode ser un pouco irónica ou humorística, non? En algún momento, non? Eu vexo un cambio con este libro con respecto aos anteriores de Monteagudo, no sentido de as voces da noticia, esta historia e un tipo listo. Nas tres son un pouco como puzzles, non? Que se van investigando o pasado e hai moito de investigación, moito de intriga, en un tipo listo evidente, no da historia na primeira de as voces da noticia tamén. Eu creo que na terceira reconstrucción esa desta historia, que é un pouco dun personaxe do pasado, da universidade do protagonista, vai a reconstruir a súa vida. E aquí realmente reconstruís unha vida, pero non ten esa intriga, non ten esa fórmula que se había na súa anterior, esta reconstrucción dun pasado moi próximo, que afectaba bueno, máis ou menos próximo, non? De reconstruir feitos do pasado, e aquí ves un cambio nese sentido, de dicir, por que se produce, por que contalo, porque, claro, a liña dos outros libros, eu polo menos como lector saco ese cambio, esa virada.
A ver, sí, é certo que este rompe un pouquiño cos outros nese sentido que acabas de apuntar, non? De feito é a primeira novela que eu escribo en terceira persoa tamén, é moito máis lineal, é dicir, vai de principio ao final e non do final ao principio como ían os outros. Eu creo que está un pouco máis emparentado quizáis, aínda que estructuralmente non, polo que acabas de apuntar, pero está un pouco máis emparentado co segundo, con esta historia que tamén era un retrato dun personaxe feito con unha técnica de investigación, pero no fondo era un retrato en primeira persoa, un retrato, vamos, de personaxe de primeiro plano. Este tamén é un retrato de personaxe que, como aquel retrataba a través do personaxe unha época, a época universitaria, os anos 80, este retrata unha época moito máis ampla, pero tamén a través do personaxe, retratando o personaxe, se retrata esa época. A técnica, desde logo, sí é distinta, pero bueno, eu creo que está máis nesa liña desta historia. Desde logo non ten nada que ver con un tipo listo, digo xa para os lectores que sei que lles gustou a miña novela anterior. Esta non vai nese rexistro, é unha cousa completamente distinta, e vai máis igual na da outra, sendo distintas. De todos modos, a min, a ver, tamén me gusta facer cousas diferentes, é dicir, non me gusta porque unha determinada fórmula poida ter un certo éxito, entre comillas, ou poida dominar unha determinada fórmula un pouco mellor, ou eu sinta que o poido dominar un pouco mellor. Non me gusta repetilo, porque para min a cuestión, o traballo de escribir é ante todo un reto que me quero plantear personalmente, no sentido de que en cada novela me gusta facer algo diferente, non? Repetir cousas é algo que me aburre. Me aburre tamén ás veces noutros escritores moi coñecidos e moi consagrados a nivel internacional que cando lees... Pode dicir nomes, No, pero bueno, cando lees 6, 7, 8 novelas, é que xa sei o que me vai a contar na seguinte casi, non? Entón, bueno, un pouco por eso, como lector e como escritor, me gusta facer cousas algo diferentes. Con un tipo listo sí que hai unha cuestión en común, que é un pouco unha base documental a hora de a noticia, non? É dicir, un tipo listo é retrátase un desfalco que fai unha persoa dun banco que deixa empapelado os fillos de algún xeito, e pouco esa reconstrucción dese tema, e tamén hai unha base e un agradecemento a traballos xornalísticos de, se non lembro mal, de Pepe del Pastor, se non me acordo o traballo, é dicir, é habitual, bueno, esa liña está aí, é dicir, adoita, ou en outros casos non tanto, non había esa... Bueno, o papel do xornalista na primeira era evidente, non? Sí, porque era o protagonista e que reconstruía a historia, pero bueno, chegamos ao lugar común este de a ficción supera a realidade, no caso de un tipo listo, co que estamos vivindo agora mesmo, supongo que lle preguntaría moitas veces, que o libro se leva de 2009, se non me equivoco, fora en 2009. Sí, é de finais do 2009, sí. E 3 anos despois, pois os bancos están aí no punto de mira, os desfalcos parecen maiores incluso. Bueno, tal como están as cousas, eu espero que dentro de 3 anos a sanidade non teña un problema moi grave tamén con este vai de sanidade tamén, pero bueno, xa ten problemas, xa os ten agora, sí, xa os está tendo ou xa non os están facendo ter, non los provocando nela, sí. En todo caso, bueno, a verdade é que nunca sabes de onde xurden as historias. É verdade que un tipo listo si naceu desa noticia, pero aquela foi unha novela onde houve moitísima máis documentación de fondo, é dicir, o caso real tal como se produceu o desfalco si era documentado, e bueno, había moitísima máis documentación na novela, tiña unha importancia fundamental como sustrato. Nesta foi máis ben a noticia en sí a que me inspirou despois o personaxe. Nin siquiera entrevistei con persoas que coidasen a persoa real na que está inspirado, nin me interesaba tampouco facer a historia del, porque, bueno, eu creo que eso sería unha historia realista que non me parecía que para unha novela tivese interese. O que sí foi a inspiración, e a partir de aí eu fixen outra cousa, non? A mí hai unha cousa, volvendo a este libro, é unha cousa que sí que me chama a atención en canto a técnica, porque temos un personaxe adulto, non? Que, bueno, comeza de pequeno, vai adulto,
cara facéndose ata chegar ao final da súa vida, pero hai un se cadra algo que percibín eu, estou totalmente equivocado, pero hai unha pauta que eu vexo sobre todo en la literatura infantil e juvenil no sentido da descoberta, non? Tomás está constantemente descubrindo cousas, etcétera, etcétera, e parece, ben, un libro de adultos, para adultos e de adultos, pero ten esa clave por detrás que para min é un pouquiño, ten moito de fábula, de sacar moitas conclusións. Non sei se eu estou aquí dicindo barbaridades ou non. No, eso que apuntas é unha cousa que me apuntou un lector moi cualificado da novela que me dixo que tiña un punto de fábula moral. É dicir, un punto de fábula moral no sentido de que non nos enseña como vivir, pero nos enseña como non vivir, ou como todas as cousas que están demais na nosa vida ou a forma en que vivimos incorrectamente, non? Eu creo que si hai ese punto. Desde logo que o personaxe, ao ter unha certa limitación mental, pois ao longo da súa vida é un completo aprendizaxe sempre, non? É dicir, que é o propio dunha persoa con esa eiva, non? El está aprendendo sempre e calquer cousa que lle aparece sempre é unha cousa nova que está descodificando según as súas limitacións, pero son unhas limitacións que ao mesmo tempo poñen de manifesto as limitacións das nosas convencións e o absurdo das nosas convencións, dai o título tamén, non? O curioso mundo das persoas normais. Esa a conclusión, a moraleja da fábula, non? En certo modo, sí. Debemos cuestionarnos bastante do que vemos aquí. Sí, é un pouco un cuestionamento de toda a realidade, pois que a veces produce uns efectos irónicos tamén, non? Porque digamos, realmente penso que o lector percibe moitas veces pois non me fixara nesta realidade desde este punto de vista, non? Foi outra pregunta, sí, bueno, a típica, todo que se fai un escritor cando se está falando dun libro, parece que o libro xa está de corpo presente, sempre se pregunta, se está preparando outra cousa, hai algunha noticia por aí que lle chamar a atención? Xa sabes que aos escritores nos gusta pouco falar de proxectos, non? Sí, estou escribindo outra cousa, sí. Estou escribindo unha cousa xa levo algún tempo e aínda non sei cando rematarei. Ni nada, pero en que liña vai? Tamén hai investigación? Bueno, vai máis con documentación. Vai máis con documentación. Sí. Ata aí podemos ler, non? Ata aí sí. Vale, de acordo. Eu tamén quería destacar do libro é dicir, o que falábamos un pouco de a visión do punto de vista, o punto de vista que ten o narrador. Bueno, é terceira persoa, que eu queria preguntar nese sentido, é dicir, non sería máis fácil incluso poñelo nunha primeira persoa, Tomás? Non quedaría máis, por que se escolle esa técnica de poñela a terceira persoa cando é tan persoal e propio? Sí, pero en este caso resultaba casi imposible poñelo en primeira persoa, porque un personaxe con unha limitación mental como ten, con esa discapacidade intelectual que non se chega a definir en que grado, pero sí que se ve que hai unha discapacidade intelectual. Para narrar en primeira persoa ten que ter un dominio de certas técnicas que desde logo se poden se pode descodificar os discursos e demais, pero de todos modos exixe un certo dominio. Unha persoa coas limitacións que eu lle poño non sería crible ese punto de vista, que por un lado estea contando as cousas e por outro lado as estea pensando cuestionándose determinadas cousas tan básicas, non? Como son as convencións, non? Se está cuestionando as convencións, non sería incoherente que ao mesmo tempo el puidese contar a novela cunha certa coherencia para que o lector a puidese percibir. Me pareceu eso. Entonces, por eso escollín unha terceira persoa que non é unha terceira persoa allea e obxectiva e afastada do personaxe, senón que está esa terceira persoa filtrando a través da mentalidade do personaxe, está filtrando a realidade e vai narrando un pouco a través da mente do personaxe, pero desde a terceira persoa, sí. Pero ainda así o personaxe para min manifesta moitísima lucidez con respecto a cousas como cousas tan absurdas como a vida administrativa, as honras, os honores, as medallas e a propia morte, non? E tamén é un punto de vista moi particular. Esa lucidez está aí, de decir, volvemos ao de sempre, non? De cuestionarnos cousas moi absurdas, en moitos casos, ou non, pero bueno,
que temos un trato extraño hacia ele, ou sobre todo a mí me acojona moito a vida administrativa, entón pois eso sempre está aí presente, é dicir, esa lucidez está aí, esta lucidez é unha ingenuidade, unha candidez evidentemente por do personaxe de que non saiu de un recinto determinado, non lle deixaron moitos, non lle deron posibilidades tampouco no momento, etc. Pero esa lucidez para min está aí en ese personaxe, non sei se a lucidez de... Sí, pero eu creo que a lucidez evidentemente faina o contraste que ven un pouco isto ao fío da resposta que che daba a anterior pregunta. Eu creo que a fai o contraste entre o que percibe o personaxe e a forma en que está contada desde a terceira persoa esa realidade. É dicir, aí hai unha liña sutil entre unha cousa e a outra, entre esa limitación do personaxe que lle fai cuestionarse as cousas máis básicas e a forma en que está contado desde unha terceira persoa que se está narrando esas cousas. Entonces, ese pequeno contraste moi sutil é o que provoca, eu creo, que o lector poida percibir que hai unha crítica lúcida sobre esas realidades. De acordo. Vou meter unha preguntiña aí que comentamos antes cando nos cruzamos, porque xe dase, bueno, vostede traballa en Facenda, se non me equivoco, é técnico, e hoxe pois é un día que creo que se remataba o prazo de amnistía fiscal. Se alguén ten moitos cartos na casa e ten que facer un arranxo, pois este é o momento. Eu quería preguntar, dende un punto de vista técnico, sei que non é literatura, pero que estamos falando da vida tamén, e o que está aí fora é acojonante, en moitos casos tamén, é un mundo moi curioso, é dicir, se todo isto está servindo, esas medidas como técnico, e ata o que queira dicir tamén, están servindo de algo, porque eu estive lendo informacións últimamente de que de poñer en legal o que se defraudou anteriormente grandes cantidades, tampouco está traendo ni parece que servía a cantidade desexable ou desexada polo goberno. Isto xa evidentemente que non ten nada que ver nin co meu libro nin coa literatura, pero é un mundo moi curioso ese. É un mundo moi curioso, sí. É algo que desde logo se o vise o personaxe, pois desde logo que lle parecería bastante absurdo, non, todo isto, que os maiores defraudadores se lle poñen a alfombra roxa para que vayan a traer os cartos, que logo a efectividade, agora sairán as cifras, creo que vai a ser bastante menor, ínfima respecto das previsións que tiñan, pero aparte pois é unha forma de un mal exemplo que se lle está dando ao resto da sociedade que cumpre, sobre todo os que máis cumpren, que son os traballadores, os que teñen máis controlados os seus ingresos. Desde logo me parece que é unha medida absurda. De acordo. Bueno, pois creo que falamos incluso de moitas cousas máis do esperado seguramente, pero quería preguntarte tamén polo tema. Pois nada, moitísimas gracias por estar aquí, polo libro. Espero que non fora moi terrible, me ollas molestias preguntas. No. E moitísimas gracias e un forte aplauso.